Os populares de Noia denuncian as trabas impostas polo actual goberno municipal para dificultar o seu labor fiscalizador dende a oposición. No pasado mes de febreiro, a concelleira Laura Salgado solicitou copia de liquidación da conta xeral de 2025, petición que foi denegada. Pedimos copia do informe e da resolución da alcaldía da liquidación da conta xeral do exercicio 2025 e ven de denegarse o acceso á mesma por parte do goberno de Noia. Por tanto, unha vez máis, dificultan a labor de transparencia, dificultan a labor de fiscalización e pretenden impedir que fagamos o seguimento correspondente das distintas facturas e dos distintos expedientes. Dende o PP consideran que os impedimentos para acceder aos expedientes municipais teñen como obxectivo ocultar a boa xestión económica do seu goberno durante os últimos exercicios. Esa manipulación que pretenden trasladar á opinión pública dicindo que a situación é caótica e catastrófica non coincide para nada ca realidade e os datos de remanente de tesorería do exercicio 2024 eran de 1.495.000 euros para gastos xerais e os do 2025 son de 1.100.000 euros para gastos xerais, que imos a ter a oportunidade de verificar e de comprobar como ao longo dos próximos meses van a tratar de utilizar ese remanente para distintas actuacións ou para distintas inversións. Os populares denuncian tamén que dende a chegada do novo goberno tense incrementado o período medio de pago a provedores, por baixo do límite legal, pero en tendencia ascendente.